Estadio Municipal da Lomba. Benvidos a esta homenaxe a Jorge Comesaña, un dos grandes futbolistas galegos que hoxe colga as botas nada máis e nada menos despois de 26 anos de carreira futbolística. Disfrutaremos dun bonito encontro entre o Arosa Sociedade Cultural e a selección do Salnés. Benvidos tamén, como non, a esta festa do rosismo, o Arosa equipo de terceira división. Personalmente, permitidme como speaker, quero dar as gracias a todos, directiva, cuerpo técnico, xogadores e, como non, a toda a afición que xunto fixemos piña, estivemos ao lado do equipo e, ainda que nos trataban de fríos, démoslo todo polo noso Arosa. Estou plenamente convencido de que para o ano máis de conservas extra donado por Conservas Luis Escurís Batalla. Recibamos con un forte aplauso a selección do Salnés, que xogarán Lloves, Nero, Rubén, Alfonso, Unai, Jesús, Fernando, Fran Matos, Manu Nieto, Hugo Soto, Saúl. Jorge Comesaña naceu o 16 de maio de 1970. A súa formación como futbolista comezou no Arenas de Arcabre. De aí pasou ao Gran Peña, onde debutou en terceira división con tan só 17 anos. Desde entón son numerosos os clubs onde defendeu a súa camiseta, como son o Alondras, Carballiño, Gondomar, Salvaterra, Tomiño, Choco, Villalonga, Coruxo, Portonovo, Areas e, como non, estes 3 últimos anos aquí no Arosa Sociedade Cultural. Dende a súa chegada ao Arosa, os seus compañeiros decía que dende a súa chegada ao Arosa, os seus compañeiros logo lle puxeron o alcume de abuelo, pero direi que o abuelo Comesaña traballou por este club ca ilusión dun juvenil. En tempos difíciles chegou o club para formarnos experiencia e sabiduría, foi clave, a igual que Jorge Pérez e Ricardo Fernández, para salvarnos dun descenso a primeira regional. Tras 3 anos de disfrutar do seu fútbol e, como non, do seu exemplo como persoa, hoxe estamos aquí reunidos para darlle a homenaxe que se merece na súa despedida do fútbol. E o fai pola porta grande por 2 celebracións moi especiais. A primeira, acompañado todo o momento pola súa muller Pili, celebrou o tanto máis importante da súa vida, o nacemento da súa filla Raquel. E o segundo, que mellor retirada que les celebrando ese forte aplauso, ascenso do Arosa a terceira división. Ese forte aplauso para Jorge Comesaña. A continuación, Manolo Avalo, presidente do Arosa, toma a palabra. Pero me vacilas y luego me saca. Manolo, talle para arriba. Sí.
Boas tardes a todos, moitas gracias por estar aquí esta tarde tan especial para este club. Unha, por haber conseguido un ascenso que creo que para Villagarcía é moi importante e para a Rosa tamén. Entonces, agradezco tamén este homenaje a este gran xogador e mellor persona que é Jorge Comesaña. E tamén queremos dar un homenaje porque tamén contribuou na súa parte que nos corresponde nestes últimos 3 anos a Ricardo Fernández, que aquí desinteresadamente estuvo axudándonos a conseguir que primeiro non baixáramos de categoría e despois levarnos hasta onde estamos aquí hoxe. Moitas gracias a todos. Tamén agradecerlle aos sponsors que nos estuveron apoiando estes últimos anos cando nadie creía no Arosa e non sabían se o diñeiro que iba a vir a este club iba a valer para algo. Moitas gracias a xente, aos aficionados e aos arosistas en particular que nos estuveron apoiando durante todos estes anos. Moitas gracias a todos. Esperemos que para o ano contemos con vos e se pode ser en máis cantidad. Moitas gracias. Tamén quería dicir a moitos xogadores dos que hoxe se van a enfrentar ao noso equipo de que xogaron aquí, darlle as gracias por haber estado aquí xogando neste equipo. E mención especial para Fernando e Unai, que votaron aquí moitísimos anos, e darlle as gracias por todo o que fixeron por este club. Gracias a todos y esperemos ver un partido moi bonito, a disfrutar. Gracias. A continuación, Manuel Agualo, presidente da Rosa, fai entrega dunha placa conmemorativo a Jorge Comesaña. No nos dé la espalda, por favor, no nos dé la espalda. Ah, sí, mira qué buena palabra. Ese fuerte aplauso, gran xogador, gran persoa, Jorge Comesaña. O capitán Adrián Caviño toma o micro e de parte dos xogadores tamén Adrián Caviño, por favor. Dale para arriba. Buenas tardes a todos. En primer lugar, pues dar las gracias a todos por estar hoy aquí para despedir a un gran jugador, a un jugador que lo dio todo por estar con nosotros, un jugador que se merece todo y no solo un gran futbolista, ¿no? Si todo cabe recordar a Comesaña, la gran persona que es, ¿no? El compañero que es, y creo que se merece, pues qué mejor que despedida el ascenso a tercera, ¿no? Yo creo que él puede ir tranquilo, conciencia tranquila y desearle lo mejor, tanto a él como a su familia, Pili, la nana, y de verdad, de todo corazón, que ha sido un monstruo, señor Jorge. Te deseamos lo mejor. Ese fuerte aplauso. Adrián Caviño fai entrega dunha camiseta da Rosa firmada por todos os xogadores e compañeiros. Ese fuerte aplauso. Por favor, Ricardo Fernández. Ricardo, por favor, ese fuerte aplauso para Ricardo Fernández tamén. Gran arosista.
ocultamente quiere ter un detalle contigo. Tú ya cobraste 3 veces, Manolo, no sé si me queda, creo que estaba a directiva de Villalonga, que también quería tener un detalle con Comesaña. Por favor, adiante, ese fuerte aplauso para Villalonga Fútbol Club. No se quiso estar aquí también en esta homenaje. Aquí, estamos aquí, y así como me gusta. Ese fuerte aplauso. Para la directiva do Villalonga Club de Fútbol. Manolo, axúdame desde aí abaixo, non sei se queda algún acto máis. Collo o micro a ti mesmo. Bueno, buenas tardes otra vez. Ahora Javier Villalonga va a entregarle un libro del club dedicado. Oh, perdón, Javier Bulzada. Un libro del club dedicado a Jorge Comesaña. por el cambio de apellido. Gracias. E así, Manolo, rematamos, non? Estes actos protocolarios deste encontro entre a nosa Sociedade Cultural, Selecciones Anuales, como non, Arosismo, todo arriba, despidamos forte a Jorge Comesaña, que vai a disfrutar dos seus últimos minutos aquí no Estadio Municipal da Lomba. ¿Qué?